E venres, 13 de xullo, e como todos os venres, imos a iniciar o faladoiro cos políticos que están xa hoxe con nós e que imos a saudar. Antonio Rodríguez Miranda, moi bons días. Que tal, bo día? Gracias por estar con nós, moitas gracias tamén a Ana Pontón, bons días. Bo día. E moitas gracias tamén a Pablo García por vir. Hola, moi bo día. Moitas gracias aos tres. Imos a comezar hoxe este faladoiro pois con esos asustes, esos recortes que anunciou Mariano Rajoy hai 2 días, ou se apróbanse no Consello de Ministros a partir das 10 da mañá. E o primeiro dos asuntos imos a ir un por un coa intervención deles e a suba do IBE do 18 ao 21%, como saben, e do 8 ao 10%. Comezamos con Ana Pontón con este tema. Bueno, creo que esta medida, igual que o resto das deste paquete de reformas brutais, é unha medida injusta, unha medida que ademais vai agravar máis as consecuencias da crise económica e que demostra pois, que efectivamente o Partido Popular mentiu na súa campaña electoral cando decía que non iba a subir impostos. Desde logo, nos creemos que esta medida o único que vai a facer é que o consumo se retraia máis, que aquelas rentas máis baixas teñan máis dificultades para poder acceder a bens e servizos básicos, e demostra pois, como o Partido Popular realmente non está pois, por darlle un cambio aos problemas, digamos, de fiscalidade que ten o Estado español. Nos desde o BNG levamos reclamando, non só nesta legislatura, sino tamén na pasada, que había que ir a unha reforma fiscal, pero unha reforma fiscal progresiva, é dicir, que aqueles que teñen máis sexan os que máis contribúan, que había que perseguir a fraude fiscal. Sin embargo, vemos como o Partido Popular, lonxe de ir por esta dirección, sigue penalizando aos traballadores e as traballadoras, os pequenos e medianos autónomos, aos pensionistas separados do noso país, e o que sigue pois, demostrándose como un grande aliado dos poderosos, e neste caso pois, tamén vemos como sacrifica de novo e lle pide sacrificios ao pobo simplemente para beneficiar a banca. Manuel Vázquez decía que isto vai agravar a recesión, Pablo. Efectivamente, nos así o pensamos. Eu creo que onte comenzou unha nova legislatura. Non? Rajoy tuvo unha legislatura dunhos meses tan só, porque onte lle dou a volta como un calcetín a todo o que había dito e se desdiceu e cambiou totalmente o que nos había contado. Hai frases aí nas que están clarísimamente, ademais de que o negou hasta fai poucos días de que para nada se iba a subir o IVA. Mais alá deso, que repito, creo que hai un antes e un despois, creo que onte é como así empezase unha nova legislatura. O que é a subida do IVA en sí nos pensamos que tamén é injusta, e sobre todo porque ademais vai sobre os mismos e xunto coa subida que se produceu do IRPF fai pouco. E ademais moito nos tememos que é ineficaz, porque non vamos a recaudar moito máis, ao que se vai a recaudar en todo caso non compensa co daño que se fai e que se vai a frear o consumo, e o que se bota de menos en todo caso é si temos que recaudar ese diñeiro un imposto ás grandes fortunas, que creo que en todo este proceso todavía están sin tocar, mentras que as rentas do traballo, as rentas da clase traballadora son as que están soportando todo o grueso desta crisis. Ana Pontón e Pablo García finalizan as súas intervencións dicindo que faltaba quizáis un imposto ás grandes fortunas, Antonio. Pois mire, onte o que se recolleu estes días no Congreso por parte do presidente do Goberno foi falar con claridade, e dicirlle a verdade á xente, a verdade e a realidade que temos por dura e trista que sexa, porque evidentemente creo que é perfectamente entendible que ningún goberno lle gusta tomar este tipo de medidas, e que Mariano Rajoy precisamente plantexa no Congreso dos Diputados, que é a maneira de facelo ante todos os españoles, unha serie de medidas que é certo non estaban no programa do Partido Popular. Pois claro que non estaban. E é certo tamén, e ele é consciente que tomar este tipo de medidas supón, desde logo, desde o punto de vista político, pois queimarse, si se pode decir así, políticamente. Pero que un presidente do goberno ten que estar para eso, ten que estar para tomar as decisións cando hai xa que tomalas, aínda que sexan duras. E o certo é que España ten un déficit de máis de 800.000 millóns de euros que temos que pagar. O certo é que para poder pagar as pensións, para poder pagar o desemprego, para poder pagar as nóminas, non temos cartos, e hai que pedilos. E hoxe pedimos cartos e temos que pagalos a un 7%, que todos sabemos que non é un interés nada baixo. E evidentemente, Cecais
a calquera goberno lle gustaría tomar outro tipo de medidas, pero este as medidas que plantexa, polo menos a corto plazo, para tratar de salir desta situación que temos e, desde logo, non ter que seguir pagando estes intereses tan altos como estamos pagando, que serían absolutamente insostibles. Non é, desde logo, unha medida desexable para o Partido Popular subir o IVA, subir os impostos. O desexable, precisamente, e a nosa proposta é todo o contrario. Por eso Mariano Rajoy dixo: eu hoxe teño que tomar estas medidas, eu hoxe teño que subir o IVA, eu sei que teño o risco de que efectivamente isto poida afectar ao consumo, pois certamente que é así, porque a xente precisamente que ten menos recursos e que xa vai moi xustiña se lle subes os precios, porque esta é unha maneira de subir os precios, lóxicamente valle a costar máis. Si é certo que se tratou de preservar o IVA superreducido, é dicir, daqueles elementos fundamentales, pois do pan, do leite, das verduras, dos libros. Evidentemente ese non se tocou. O gallán non houbera que tomalo, pero se non temos outro remedio, en esta situación límite que estamos, eu creo que non hai máis remedio que tomar as medidas para que, pois nun medio largo plazo, realmente se poida ver a efectividade do que se está facendo. Unha breve réplica e abordamos outra medida. Vamos a ver, esta é unha medida que se toma como contraprestación por un rescate á banca. É dicir, que aquí estamos vendo como o Partido Popular sacrifica dereitos sociais, como sacrifica de novo as clases menos favorecidas do noso país, simplemente para seguir beneficiando aos de sempre. Neste caso, para salvar aos banqueiros. E a nos parece que isto é un auténtico saqueo, porque ao final non é que o pan, o leite e os ovos vayan a ser máis baratos, o problema, ou vayan a congelarse os prezos. O problema é que todo o resto do coste da vida, a luz, a auga, o que van a pagar por os seus medicamentos, vai a ser maior, e vemos como os ingresos cada vez son menores. Iso é unha política de afogar realmente as persoas simplemente para salvar a banca. E claro que hai outras alternativas, porque se podía ir a unha reforma fiscal xusta, unha reforma para que os que teñen grandes fortunas realmente paguen. E o problema que hai de especulación coa débeda pública tamén se podería solucionar, e debería ser o que se fixera nese cumio europeo. Por exemplo, o Banco Central Europeo debería de poder prestarlle directamente fondos aos estados e non deixarlle cartos á banca a 1, o 2, o 3% para que logo a banca lle preste aos estados o 7, 8, 9% especulando e ganando cartos. Desde logo, hai outras alternativas que se poderían tomar, e simplemente o PP adopta estas por unha cuestión ideolóxica de seguir salvagardando un modelo neoliberal e de ir claramente nunha senda privatizadora e de recorte de dereitos sociais. Queremos un poquinho de brevidade nas réplicas para poder abordar máis puntos. Pablo. A ver, eu cando decía antes que o señor Rajoy empezara unha nova legislatura, eu coincido que un gobernante ten que tomar decisións moitas veces coas que non está de acordo, que incluso non tiña previsto. O que pasa é que o señor Rajoy renda as súas palabras porque fai precisamente tan solo uns poucos meses decía esas frases lapidarias como: yo no hago ni nunca haré lo que no esté en mi programa, es usted el que ha mentido, yo no rebajaré las prestaciones de desempleo, yo no subiré el IVA, yo los jubilados no pagarán los medicamentos. Esas frases lapidarias onte a todos, porque as temos ademais moi frescas e fai moi poucos meses, é dicir, polo tanto, cando fala o señor Claro Rajoy? Outro día, antes, fai 6 meses, fai 8 anos, é dicir, eu que de algún xeito, eu creo que hoxe a todos os cidadáns os teñen desconcertados. E, por suposto, que hai outras alternativas, e sobre todo que non podemos seguir avando. É dicir, o IVA, o goberno socialista sube o IVA, xa subirá o IVA, xa de algún xeito ese imposto se fixera, e o que non podemos é seguir aumentando sempre nos mesmos. E, home, é verdade, é dicir, e temos que preservar, é insostible seguramente, ou así parece que podamos seguir pagando os intereses ao 7%, pero a verdade é que ata agora, as medidas que se están levando a cabo non fan que eso baixe, é dicir, porque cada día estamos tomando medidas e vemos precisamente que eses intereses que temos que pagar non baixan. Antonio. Pois miren, cecais moitos cidadáns, porque eu vexo que pola rúa pois mo comentan e me dicen, bueno, pois se o goberno ten que tomar medidas, por que non as toma todas dunha vez, para saber exactamente a que teñernos, para saber realmente cos recursos que vamos a poder contar. E entendo que efectivamente é lexítimo, non? Pero hai que ver que o goberno efectivamente vai
tomando as medidas e o que trata precisamente é de non ir máis alá do que en cada momento necesita e é prioritario e necesario para o país. Eu creo que se pode facer a demagoxia que se queira dicindo que todos estes recursos son para darlle aos bancos, pero eso é unha absoluta falacia, é unha absoluta mentira. Pero se estos son non as ten contraprestacións absolutamente polo nada que rescate á ver. banca. Mire, hai que ser realistas, hai que decirle a verdade a xente, non hai que tratar de manipular. Polo rescate á banca ou non? Perdone, eu a vostede escoiteina a vostede a pesar de que dixo unha sarta de falsedades. Non dixen ninguna falsedade. Dixen absolutas verdades. Non é así. Sí. Pero isto non é unha contraprestación polo rescate á banca. Vamos a ver, escoiteme. É certo ou non que o país debe 800.000 millóns de euros? É certo ou non que estas medidas se adoptan como contraprestación polo rescate á banca? Estas medidas hai que tomar... Sí, pero se o reconoce Rajoy, por favor. Se usted o sabe todo... Non, pero é que o que non se pode mentir. É que o que non se pode mentir. Un segundo, era o turno de Antonio. Acabamos co tema do... Eu sei que vostede teñen unha verdade moi particular. Bueno, pois é a súa verdade, perfecto. Non, pero isto é unha... Hai cousas que son obxectivas. A realidade, e así o dixo o presidente do goberno e falouno completamente claro, é que nós temos unha débeda de 800.000 millóns de euros. O certo é que o ano pasado se gastaron 90.000 millóns de euros máis dos que se ingresaron no Estado español. Porque non se persiga a fraude fiscal. Pero vamos a ver, pero déixeme vostede, porque non se lle poñen máis impostos aos ricos. Eu non sei, se quere o turno todo, eu non teño problema. Eu cedo yo, porque evidentemente hai unha verdade única que é a verdade do bloque. E, polo tanto, fora de aí, pero os ciudadanos xa saben cual é a súa verdade, vale? Así de claro. Mire, esa é a realidade. A realidade é que temos unhas débedas que temos que pagar. Iso é o que hai que decir a xente, e esa é a verdade. Efectivamente, os bancos teñen os seus problemas, sí, e para iso hai unhas solucións. Pero miren, se os bancos non tiveran esos problemas, non sei se teríamos que estar tomando outras medidas, non, teríamos que estar tomando as mismas, porque o que temos que solucionar é precisamente que se para pagar as pensións, se para pagar as nóminas dos traballadores públicos, para pagar as prestacións de empleo, non temos cartos, porque non hai ingresos, e temos que pedilos prestados, e temos que pagar un alto interés, hai que tomar medidas para baixar os gastos. Por iso este goberno toma dous tipos de medidas. Primeiro, toma unhas medidas para tratar de subir os ingresos que non lle gustaría tomar, porque o PP non quere subir os impostos e non quere subir o IVA, porque entende que non é o máis axeitado. Así o decíamos no programa e así o seguimos sosteñendo, pero cando hai que tomar medidas, ainda que sean duras, como en cualquera casa, e miren, os cidadáns saben moi ben o que é tomar medidas duras, porque levan moitos tempo xa tomando esas medidas e axustando as súas economías familiares. Polo tanto, sí poden entender perfectamente cando agora hai que facer este sacrificio tan importante que se lle está pedindo a todos, pero que é necesario que todos participemos. Rematamos este tema, imos asuntar dous puntos polo tema das medidas para ir un poquinho máis rápidos, porque queremos abordar o tema de Nova Galicia Banco. O seguinte tema dos asustes era a eliminación da extra de Nadal na función pública e tamén a baixa da prestación de desemprego a partir do sexto mes. Focalizamos esos dos temas, se te parece, Pablo. Comezamos por ti. Bueno, vai máis do mismo, é dicir, estamos cargando sobre as persoas que xa levan facendo en todo este proceso o esforzo. E, polo tanto, nese sentido, é injusto. É injusto e, ademais, volvemos ao mismo, e cando o señor Miranda dice que isto é dicir, vamos a ver, o que se vota en falta e despois de 8 meses de goberno, e ademais de que o señor Rajoy sempre dixo que sabía como facelo e que el tiña a fórmula para facelo e que simplemente con chegar el ao goberno iba a haber unha confianza nos mercados e no resto de gobernantes, iba a cambiar as tendencias europeas e iba a facer todo eso, o que se vota de menos é unha sola medida, porque non é verdade, señor Miranda, que só a base de recortar e de intentar recaudar, que no fondo non vai ser así, porque por desgracia, mentras non se xenere actividade económica, mentras a xente siga perdendo o seu posto de traballo, mentras a economía siga en recesión, vai ser moi difícil recaudar máis, por non decir imposible. E, por lo tanto, o que hai que facer é medidas de austeridade, medidas de axuste, acompañadas, por suposto, de algún tipo de medida que incentive. E a toda agora non estamos vendo en absoluto ningún tipo de medida que axude a incentivar a economía. Unha familia, como ustedes saben, o entende perfectamente. Unha familia que neste momento se este en paro, que non teña recursos, o que fai é acortar os seus gastos, o que fai é recortar os seus gastos. Pero non por eso soluciona o problema. É verdad que se endeudará máis tarde, pero non por eso está solucionando o problema. Mentras non entren cartos nesa casa, non vai ser posible seguir adiante. E non hai absolutamente ningún tipo de medida por parte deste goberno que se puñera encima da mesa ao longo destes meses para que de algún xeito a economía se dinamice.
Brevidade, Ana Pontón, por favor. Función pública e desempregados. Bueno, eu creo que estamos aquí ante unha mostra máis do que viñamos dicindo. Creo que o problema aquí, neste caso, bueno, pues é un paquete de medidas claramente neoliberal, no que hai primeiro un ataque á propia función pública que esconde detrás o intento de privatización de todo o sector público deste país, tamén unha medida que logo vai a repercutir no conxunto de traballadores e traballadoras, porque, tal e como vimos xa no pasado, os recortes que se aplican ao funcionariado, que son inxustos por sí, logo van a aplicárselle tamén ao conxunto dos traballadores e traballadoras, e vamos a ver como se vai a unha baixada xeralizada de uns salarios que hai que lembrar que no noso país son dos salarios máis baixos de todo o Estado, que ser mileurista en Galiza é un luxo para moitas persoas. Eu creo que tamén o Partido Popular insultou a milleiros de persoas neste país que teñen a desgracia de non ter emprego, porque xustificou unha medida antisocial como é o recorte das prestacións por desemprego, que son un dereito dos traballadores e traballadoras que cotizan a Seguridade Social, que as pensións creo que non se pagan coa recadación do IBE, quero recordarlle aquí ao señor Miranda, di que eso se fai porque así as persoas van a ter máis posibilidades de ter emprego, porque parece ser que alguén cando cobra as prestacións se relaxa e xa non quere traballar. Creo que o problema que hoxe hai no noso país non é que a xente non queira traballar, é que non hai onde traballar. Por o tanto, unha medida máis regresiva, unha medida que vai agravar a crise, porque, remato, este paquete de medidas xa se aplicou en Grecia, xa se aplicou en Portugal, xa se aplicou en Irlanda. E estas medidas o único que provocaron nesos países foi máis crise, máis desigualdade, empobrecemento de milleiros de persoas, e ese é o deseño que erráticamente está aplicándose aquí o Partido Popular. Antonio Rodríguez Miranda. Pois mire, aquí temos dous tipos de medidas. Por un lado, o caso dos traballadores públicos. No seu momento, o goberno socialista, unha das primeiras medidas que tomou precisamente foi reducinlle un 5% de media as retribucións aos traballadores públicos. Nos dixemos daquela que non era xusto, que non era axeitado. E nós seguimos pensando o mismo, nós seguimos pensando que efectivamente é un sacrificio importante os que lle estamos pedindo aos traballadores públicos que prescidan de unha paga extra. Pois sí, é certo tamén que é unha medida temporal, é para este ano 2012, porque non hai outro remedio, e que o compromiso claro asumido polo presidente do goberno en sede parlamentaria de que se lle vai a recuperar esta cantidad que hoxe deixan de percibir no futuro e que no resto do período, no resto do tempo, non van a ter merma. É dicir, o 5% que aplicaron vostedes é para sempre. Isto é unha medida puntual. Eu entendo, efectivamente, e ese é o compromiso que lle pedimos aos traballadores públicos, que é unha nova carga. Pois sí, efectivamente, ese é o duro desta medida, porque despois de rebaixarlle o 5%, agora estáselle pedindo que prescindan dunha paga extra. Pero, evidentemente, son medidas que teñen dureza para todos, pero eu creo que o goberno tamén dá exemplo desde o punto de vista en que rebaixara as aportacións a partidos políticos e sindicatos nun 20%, volve baixalas a horas, volve a facer unha reducción das estructuras administrativas para aforrar no gasto corrente da administración, e en materia de desemprego, de maneira moi breve. Mira, trátase de seguir manteñendo os períodos de desemprego, non se acortan os períodos de pago de desemprego, e se respetan as cantidades mínimas que unha persona pode percibir, non se tocan para nada. Si efectivamente se fai unha pequena rebaixa dese 10% a partir do sexto mes. É dicir, trátase de facer pequenas cousas que entre todas poidan sumar esa gran cantidad que necesitamos para ter un equilibrio. Moi ben, íbamos a abordar ese último punto que teñamos acordado, que é o de Nova Galicia Banco, como saben, cun despregamento en todos os medios de comunicación. Os directivos de Nova Galicia Banco pediron desculpas pola comercialización das preferentes entre os clientes que non tiñan suficientes coñecementos financeiros e, ademais, polas indemnizacións abusivas que cobraron os directivos das antigas caixas e tamén polos investimentos pouco prudentes. Temos que ser moi breves neste concepto de Nova Galicia Banco. Comezamos por Ana, Pablo e logo Antonio. 30 segundos para cada un, por favor. Bueno, está ben que se pida perdón, pero hai que ter propósito de enmenda. Eu creo que o grave é que os afectados das preferentes siguen cos seus cartos aí atrapados. O memorándum que aprobou o Estado español como contraprestación ao rescate á banca, o que lle está dicindo os afectados polas preferentes é que van a ter que aceptar unha quita, é dicir, que non se lles vai a devolver esos cartos. Creo que o grave é que o Partido Popular aceptara esas condicións, e a nos o que nos parece en todo caso é que o que non se pode demorar máis é unha comisión de investigación no Parlamento de Galiza que investigue que pasou na xestión das caixas e cos seus exdirectivos. E lamentablemente o PP, a pesar de que diga que está a favor de investigar, o único que fixo durante
durante este ano, pois foi votar sempre en contra e impedir que esa comisión se puidera constituir. Pablo García. Bueno, sobre a situación de Nova Galicia Banco xa temos falado aquí moitísimo e, polo tanto, eu sempre lle digo a parte ao señor Miranda que xa cando sexa o señor Feijóo terá que dar conta, posto que isto e a situación na que estamos, o señor Feijóo ten moita responsabilidade. Home, os anuncios me parece un tanto, ou podo incluso novedoso, incluso un pouco gracioso, mira os directivos pedindo perdón, que ven, eu creo que para aqueles que están atrapados no corral das preferentes tuvo que ser un insulto, é dicir, que agora lle pidan perdón sin que nestes todos meses que están intentando negociar, que están intentando buscar un acordo, nin Nova Galicia Banco, nin o goberno galego lle haya posto encima da mesa unha solución ao seu problema. O dos anuncios nos periódicos lle tuvo que sonar a mofa. 30 segundos sustos, Antonio. Mire, que se pida perdón, eu creo que é bo, e que efectivamente honra a quen fai esa petición. Dice que non se vai a volver a repetir, co cual eso tamén é moi importante da solvencia aos xestores actuales. As condicións das preferentes imponas Europa. O mismo que lles impuxo a outros países da Unión Europea. Miren vostedes a outros países, pasou exactamente o mismo. Por iso a nós non nos pode pedir cuestión distintas. Mire, o goberno galego propón solucións diferentes e o Banco Galego está disposto a opcións diferentes. Arbitraxe, solucións judiciais. Nese caso non perderían absolutamente nada dos seus aforros. Nada. Comisión de investigación, sí, o PP dixo que sí, e neste mes de xullo vais a aprobar no Parlamento a creación da Comisión de Investigación. O que sí é certo é que temos un proxecto galego que vai a seguir sendo galego e, desde logo, non gracias ao traballo que fixeron vostedes. Finalizamos xa, seguiremos falando, por suposto, nos oyentes venres. Moitas gracias por estar aquí un venres máis con nos. Bo día. Bo día. Bo día.